Pues vamos ya con la segunda ponencia y vamos a hablar del grupo Abastos. Aunque hoy el que nos acompaña es Iago Pazos, no se puede hablar de ese proyecto sin hacerlo también de su socio, de Marcos Cerqueiro, que son dos jóvenes emprendedores, un cocinero y un tabernero, que por casualidades de la vida se interesan por un mismo local y unen así sus caminos, dando vida a lo que fue el Abastos 2.0 en el año 2009. Hoy en día es uno de los referentes más innovadores de Santiago. Su localización en el mercado de Abastos, que hasta entonces estaba fuera de la zona de hostelería de Santiago, fue de hecho una de las claves. Sus principios no fueron fáciles, pero ellos tenían el objetivo muy claro y tras un duro trabajo ser fieles a su idea y la pasión por la cocina. Actualmente no solo regentan el Abastos 2.0, sino también otros 3 restaurantes más, el Jalpón 2.0, el Los Mareiro en Carril y la Barra Atlántica, que además dio un salto a Madrid. Es cocina miúda, como ellos dicen, cocinada en vivo y ante el cliente, con productos del día, despensa y bodega 100% gallegos, y esa es la base. De todo esto va a hablarnos hoy Iago Pazos, va a hablar del Abastos 2.0 y la Barra Atlántica, crecimiento sostenible en plena crisis. Bueno, que tal? Bo día. Son Iago, un 50% solo de Abastos e moitísima xente que traballa detrás, non? Eu se quero contar a nosa historia e que vos que tedes as propias conclusións. Vamos a facer unha ollada no tempo de toda a nosa trayectoria. 7 anos atrás, un proxecto de 2 mozos que o único que querían era unha taberna para autoempleo. A día de hoxe conosco traballan máis de 35 personas, casi 40, e todo moi rápido, casi apertura por ano, con moitos éxitos e con moitísimos fracasos, non? Do que máis aprendimos, sin dúbida, foron dos fracasos, que é do que se trata sempre, non? De aprender e, sobre todo, seguir hacia adiante, non? Nunca parar. Abastos agora defínese como un grupo, que así como un grupo empresarial, un holding de empresas que son así como moi potente, e ao longo destes 7 anos o que tivemos que facer, sobre todo, foi un rediseño da imaxe de marca, non? Bueno, estamos en redes, temos un espacio web, podedes vernos, podedes falarnos. Un concepto que a día de hoxe seguimos con el, que é o orixe Atlántico Noroeste, non? Nós sabemos ben onde estamos. Estamos en Galicia, estamos no noroeste peninsular e creemos que temos unha filosofía, un ritmo de vida que contar ao mundo, a esa ventana, a esa fiestra que vai ao Atlántico, non? E, bueno, nesta línea do tempo encontrámonos con, nesta espiña timing, a taberna. A taberna é o noso orixe. Ano 2009, época de crises, 2 mozos que se salen da escola, cada un emigra a diferentes sitios para traballar, diferentes prácticas, stage ou diferentes proxectos como traballadores ao uso, e montamos unha taberna. Época de crisis, 2009, os restaurantes gastronómicos parecía que empezaban a caer e, sobre todo, a forma de comer, o xeito social estaba cambiando. Antes ibas a cenar a un restaurante e logo salías. Xa no 2009 intentabas facelo todo a vez, non? Quedabas nun bar para comer e para beber e xa para salir, non? Empezaban a nacer os gastrobares, os tapas bar, bueno, toda esta infinidade de formas de comer, non? O mercado, nós, como sabedes, estamos no mercado, na Praza de Abastos, e tamén é certo que nese xusto momento, no 2009, os mercados parecía que se convertían en centros neurálxicos sociales, non? Nacía daquela o mercado de San Miguel, despois o mercado de San Antón, diferentes mercados como centros casi de ocio na cidade. E, por outro lado, as redes sociales. Cando agora un cociñeiro ten un perfil de Facebook, Instagram, vai colgando nas historias e tal, no 2009 pois, había 4 ou 5 que tiñan un pouco o tema das redes sociais. Nós montamos un bar no mercado, non lle podíamos chamar outro xeito que Abastos, e para ser así un pouquiño máis tecnológicos e contar o que facíamos, este apelido que era o 2.0, non? Metemos todo isto nunha coctelera, ano 2009, época de crisis, precios reducidos, cociña pequena, informalidade que premia sobre todas as cousas, horarios complicados, ritmos frenéticos, solo produtos galegos,
unha bodega moi pequecha con solo referencias galegas. Por que nos decían? Por que ides de Talibán se solo facedes produto galego? Porque se queríamos ser un bar de viños, o noso espacio ten 26 metros cuadrados, non cabían máis cousas na nevera, entón decidimos especializarnos nalgo, non? Que pasou con isto no tempo? Que nos demos conta que na especialización é un modo de negocio, non? A nosa xente, o noso cliente non vai a tomar un Rioja a nosa casa, xa sabe que vai ir a tomar viños galegos, non? Eu sempre digo que isto é unha reflexión agora, cos anos despois, que creo que na especialización hai un foco de negocio, non? Vese nas grandes cidades que hai un bar solo de nádels ou que solo fai un nigiri dunha cousa, sabes? Solo fai unha cousa. Nas grandes cidades, na especialización hai moito máis, como máis demanda hacia isto. Pero penso que é unha tendencia tamén nas cidades pequenas como Santiago, non? Os bares estes que abrían de 8 da mañán a 3 da mañán, que iban transformándose ao longo do día, non? Desayunos, despois daban comidas, menús, despois poñían copas, despois a merenda cea, despois apagaban as luces, apartaban as mesas e convertíase en pub. Eso, en todas as cidades hai un que funciona, pero non hai dous, xa. Isto é máis complicado. Agora eu penso que hai que especializar moitísimo a oferta. 2009, nace a taberna, un proxecto de 2 rapaces, co primeiro fracaso. Nos abríamos ás 6:30 da mañán para dar cafés. Non vendíamos un café. Tiñamos o mellor café da zona, todos os bares do lado. Estás nun mercado e pensas que os praceiros van a desayunar, van a tomar un pequeno almorzo. Nos decimos, vamos a abrir ás 6:30, 7 da mañán, vamos a facer cafés, un bizcocho de naranja buenísimo e bocadillos. Isto é o que nos vai a gustar. Despois vamos a dar viños e tapas en función do que compramos no mercado. Nós non sabíamos por qué, tiñamos o café que pagábamos 3-4 veces máis caro que os veciños do lado, o do lado vendía 400-700 cafés, nós vendíamos 3 cafés. Café Ili, 34 euros masiva el kilo de café. O veciño do lado a 8 euros compraba o kilo de café. E nós non tiñamos a nadie, vendíamos ao mesmo precio. 2 anos despois, abrimos ás 12 da mañán, e as cousas vannos moito mellor que abrindo ás 6:30 da mañán, que son horas super cedo, non? É dicir, destes fracasos vamos evolucionando, non? Como decía Xosé antes, hai que seguir empuxando, non te podes parar. E se non vendes cafés, non intentes vender cafés, intenta que a túa empresa evolucione. As empresas, efectivamente, viaxan no tempo, as empresas evolucionan hacia adiante e tú tes que ir con elas, non? Un concepto innovador? Bueno, era unha taberna. Que íbamos a facer se estábamos nun mercado? Pois comprar a comida no mercado, non podíamos facer outra cousa, non? Cando a nosa xente nos dicía, e por que tenéis solo unha mesa? Porque non cabían dúas, sabes? Que pasa? Que dese problema nos fixemos o noso foco de maior oferta, non? Unha mesa única de 12 prazas que dá voltas por baixo reserva e por horas, non? A día de hoxe, por exemplo, temos 70 reservas nesa mesa de 10 personas, non? De 10-12 personas. Van a vir agora 12 guiris ás 12, que van a entrar agora, 12 alemanes, a 1:15 veñen outros 12, ás 2 outros, ás 3 outros, e ás 8 está igual completo, non? É dicir, como desas limitacións e como deses 26 metros cuadrados que aparentemente resultaba como un desastre. Miña nai, cando veo o local, cando íbamos a abrir, dixo, pero isto, carallo, isto moi pequeno, non? Isto non funciona, non? Ao final, bueno, desas limitacións consigues tirar hacia adiante, non? Xusto 2 anos despois, cometemos un dos nosos maiores locuras, foi en frente da calle, a 5 metros, a veciña, como nós traballábamos moito, éramos super riquiños, dixo, teño ali un baixo para ver se me alquilades, quero que o levedes vos. Non te preocupes, nosotros lo cogemos, que nos va super bien, e montamos, invertimos máis de 200.000 euros nun restaurante, isto é algo bastante fuerte, para montar o que queríamos que fose un restaurante gastronómico, un restaurante con moitísimas pretensións. Abrimos no Foro Gastronómico, no de Santiago, no primeiro día íbamos tan de flipados que tiñamos un menú Remember, un menú de arquivo, en 2 anos, non sei que arquivo podes ter en 2 anos, pero nós íbamos a facer un menú arquivo. E na mesa pois había moitos amigos cociñeiros con moitas estrelas, moita prensa especializada. Foi o peor servicio da nosa vida. Por que? Porque nós antes traballábamos nunha taberna que era unha mesa alta e aquí tiñamos un restaurante con mesas. Non sabíamos movernos pola sala, non tiñamos eses timings establecidos na cociña. Na taberna, o cociñeiro está vendo a mesa, xa tiraba os platos sin avisar, non marchábamos, era como Marcos e eu mirábamos, entendíamos. Aquí xa tiñamos personal, xa habíamos tempo, faltábamos esta experiencia. Ao día seguinte pechamos, anulamos todas as reservas, pechamos e dixemos, isto non é o que nos gusta, creo que non sabemos ser un restaurante gastronómico. Entón, tivemos unha reflexión dunha semana e ao final fixemos o máis parecido a un restaurantito cun menú
nin barato nin caro, 35 euros, na media. Tú se vas comer á carta, máis ou menos comes un primeiro, un segundo, un postre, estás aí, en 35. Entón, nós dixemos, bueno, non nos vamos a romper a cabeza con a carta, porque tampouco sabemos estocar, o que vamos a facer é, vamos a poñer un menú. Que non queira ben, e senón, e a ver se salen as contas. Bueno, un menú que son 5 tapas, plato de horta, peixe, carne e 2 postres, un menú de 35 euros, nun espacio acorde aos tempos nos que estamos, no propio mercado. Complementanos moito a oferta, non? A xente que non pode ir á taberna porque lle resulta incómodo, porque hai moito ritmo, moito ruído, moito jaleo, pois van a este restaurante e compran a marca Abastos, non? Por primeira vez aquí xa empezábamos a ter equipo, a taberna no seu día éramos 2 personas, Marcos e eu, na primeira semana temos que contratar a outro, neses 2 anos traballábamos casi 6-7 personas, en 26 metros cuadrados, e aquí pois xa tiñamos un equipo de outras 4 ou 5 personas, non? Con eso, a primeira problemática de personal. Problemática no sentido de que nós non podemos facer nada sin eles, no que nós a día de hoxe chamamos a parroquia Abastos, pero o complicado que é aprender a xestionar personas, non? Sin dúbida, porque influen moitísimos factores. O primeiro é o tema personal, que te involucras a nivel personal con eles, porque pasas moitas horas do día. E aquí surgen diferentes formas de gestión de intentar dar para poder recibir. Nós éramos super hippies neste tema. Se alguén necesitaba un día, que teño que ir a un cumpleanos dun colega, non te preocupes, douche a noite libre, non? Claro, xusto que pedía sempre as noites libres, o mellor facía 7 ou 8 veces ao ano, non? E había outros que non facían nada. Entón, isto hubo que regularizalo, non? Entón, nos tiramos dun modo, tivemos convertirnos en superempresarios, aí capitalistas, dicindo, vamos a adaptarnos aos vosos dereitos e as vosas obrigas. Vámonos a poñer por escrito que queden bien claritos. Queres un día, tes 2 días de asuntos propios ao ano, se os necesitas realmente. Que tes unha boda tal, o convenio di que sí que podes ir á boda se te casas, e terás os 10 días ou os 15, e se tes un fillo, ou se tes unha mudanza, ou se te morre un familiar, temos que acudir á norma para que non cree ningún tipo de presuicio vos outros compañeiros, non? Porque eu recordo que un 3 de agosto, un sábado, había 3 personas de boda e nós tivemos que pechar un restaurante. Claro, o único sábado de todo o ano, non, que vas a ter todos os restaurantes cheos, e tes que pechar porque 3-4 personas iban de boda, non? Un casaba a prima primeiro, outro casaba a irmá, outro casaba a non sei que, non? Entón, isto sí que o tema de personal é un tema como complexo do que aprendemos cada día, non? A día de hoxe, nós non contratamos só profesionales, temos unha línea de contratación, contratamos personas, hai perfiles de xente, necesitas un técnico para algo, un técnico en cociña, un técnico en viño, necesitas un técnico que, ainda que non sexa un profesional do sector, que aporte, nese sentido, unha función comercial, de recepción, de sonriso, de atender esa xente. Necesitas tamén contratar dentro dese grupo, cando traballas con moitas personas, un que funcione como nexo de unión de bo rollo. Nós agora temos un chico checo, un tipo de Praga, que apenas falaba castellano, pero un tipo que chega con un sorriso todos os días, dalle un abrazo a todos os compañeiros, ofrécelle un café, e crea un nexo de unión entre todo o equipo, que a tamén, cando estás de baixón ou con 1000 movidas na cabeza, este tipo parece que che aporta e dache ese bo rollo que falta a empresa, non? É dicir, temos nivel de contratacións de diferentes formas. Contratamos perfiles para cada posto, non? Non só os mega profesionais, senón hai que contratar personas tamén que aporten ao proxecto, que crean neste proxecto, non? Ano 2013, un proxecto casi bucólico na Ría de Arousa, un proxecto moi personal pola miña parte, un matrimonio ofrécenos esta casa mariñeira. Chega así ás nosas mans con unha historia moi romántica, que iso non ven demasiado a conto. Aquí unha vez máis apostamos por unha oferta aínda sen aprender o que habíamos aprendido no galpón, volvemos a errar, porque somos humanos, facemos unha contratación dunha figura importante en Galicia, como cociñeiro, con renome, e intentamos darlle a esa casa de comidas a pé de playa, queríamos ser un punto de destino, un punto gastronómico. Unha vez máis, pasa o verán, un erro, esta persona marcha polas circunstancias personales del, e nos quedámonos cun barco sin patrón, un barco a deriva totalmente, non? Que nos damos conta con este? Que chega marzo, collemos nós, poñémonos a cociñar nós, e dámonos conta que Abastos ten identidade.
É unha palabra que creo que non é no que máis traballamos dende hoxe, non? Dende a identidade como marca, en todo, en comunicación, en ambiente, é dicir, en luz, en música, en idioma, e despois en esencia nos platos, non? Nós sempre decimos que a nosa cociña é a cociña da normalidade, que nunca hai máis de 2, 3 ingredientes por plato, que é unha cociña, falando que a palabra normal é unha palabra terrible, pero nosa palabra normalidade nese sentido casi roza a excelencia nese sentido, porque nós cada día, en función do que topamos no mercado, facemos unha nova carta cun produto, 2 ingredientes. Esta é a nosa cociña. Non presumimos de grandes cociñeiros, presumimos desa normalidade, pero presumimos da identidade, de como chega á mesa, de como contamos unha pequena historia de cada produto, de como falamos da trazabilidade, de como convertimos un soporte cotidiano, como pode ser un plato de pulpo ou unha vajilla da nosa abuela, en algo extraordinario, non? Elevando iso a máxima potencia, non? Entón, cando chegamos ao Lose, despois desa etapa gastronómica con gran cociñeiro, que o barco queda a deriva, empezamos a reflexionar. Que é Abastos, non? Entón, decidimos trasladar esa cociña xa de 3-4 anos ao Lose Mareiro. Unha cociña, un peixe, un puñado de marisco, aos sushis e aos sasimis le chamamos pescados desnudos, peixes nus, porque éramos superpuristas e nunca nos atrevíamos a decir que iso era un sashimi perfecto. Claro, chega un japo e se o corte non vai en contraveta e non faz o oso zucuri, que é o corte do coitelo máis fino que podes facer, eso non é un sashimi. Entón, bueno, decimos, vamos a desnudar los pescados. Botamos un pouco de aceite, sal, se o peixe está fresco, está buenísimo. Eso é así, non é de outra forma. Entón, démonos conta que trasladando a nosa identidade ao Lose Mareiro, o Lose Mareiro se leu a reflote. Se leu a reflote e vai a vento en pro, como é, vento en popa, pero pro ao vento, sobre todo. 2014, desas pequenas cousas que estaban chegando nesta trayectoria, ofrecenche facer un pop-up, que suena, bueno, suena maravilloso. Temos a oportunidade de viaxar a Madrid, a nos apetecíanos moito, estás nun momento xa que estás un pouco canso, porque isto cansa, isto é unha realidade, e as cousas novas parece que che van aportando, pois, bueno, cada vez que hai algo novo, un proxecto novo, parece que estás ao 100% sempre, non? Estás arriba, empezas a baixar, e se hai outra cousa nova, empezas a subir, unha montaña rusa. Temos bueno, o placer de traballar nun baixo dun hotel montando un restaurante durante un mes, non? Moito que aprender. Por primeira vez empezamos a traballar con contas de explotación. Esta xente traballaba con un economista ou un financiero e o que facían era reports. Claro, se facemos a reflexión que desde 2009 a 2014 nunca nos habíamos parado a mirar os números, como nós como empresarios somos un caso terrible, non? Pero por primeira vez víamos, oye, gastamos isto en personal, isto en materia prima, isto en costes fixos, que son suministros e alugueres, e nos queda isto. Ai, mira tú, que fácil é, non? Só hai que sumar, e xa sabes máis ou menos nos que marges te movías, non? Ben, é certo que se botamos a vista atrás nesa conta de explotación da abuela, que creo que vos tendes que agardar todos, que é 30, 30, 30, 10, o 10% é o beneficio, se queda, o 30 o personal, o 30 os costes fixos, incluímos aí alugueres e suministros, e outros 30 a compra de mercadorías. A clave desto é baixar os 30 e subir ese 10, non? Pero iso non é fácil tampouco, tamén vos lo digo. E se queda un 10, pois xa é bastante, non? Aprendemos moitísimo desta forma de aprender a xestionar por primeira vez. A día de hoxe nós temos un financiero no grupo, traballamos con reportes mensuales, incluso estamos avanzando para traballar en reportes semanales, de saber canto gastamos a semana e saber se a facturación vai acorde. Vamos planteando obxectivos aos xefes de equipo que traballan connosco, vamos intentando traballar a stock cero a finales de mes para que esos reportes sean redondos e saber se a realidade do negocio é certo. O tipo do viño non lle deixo comprar viño a última semana, o do galpón ten que facer as 4 etapas de reciclados para que os números salan mellor. Entón, incentivas o personal, xogas con eles forman parte do teu traballo, non? No 2015 repetimos, fixémolo tamén no 2014, demoslle moi ben de pasta a esta peña do pop-up, volvenos a invitar, xa con un concepto moito máis divertido, íbamos facendo probas erro. Aquí probábamos o tema da informalidade, todo eran platos a compartir, platos lienzo, moi de moda, e con cócteles, non? Bueno, un pouco que pedía a actualidade. Neste caso en Madrid saleunos ben, pero intentámoslo ejecutar en Compos, unha coctelería, un dos nosos primeiros grandes fracasos, aparte do de abrir ás 6:30 da mañá cos cafés, que iso me acordaré sempre. Unha coctelería no corazón da zona bella, donde a informalidade de comer ao centro, non? Un proxecto para nós era o máis bonito,
por concepto, por actual, por oferta, facíamos macerados, non tiñamos marcas de alcohol, platos todo ao medio como Supercociña Fusión, Galega Fusión, ademais, me encantaría me dicir unha frase de Compostela, non estaba preparado para eso, pero sería unha mentira, o que non estábamos nós preparados para dar esa oferta, que non era o que nós estábamos acostumados. Un peche, o noso primeiro peche, os peches doen, pero o que sí aprendemos é que as empresas nacen para pechar. É dicir, a min hai 5 anos decíame, se cierra Abastos, Dios mío, puf, e ahora que hago, es mi vida, es mi sueño. Se pecha Abastos, eu mañá levantareime e decidirei no momento no que estou, porque teño esa mochila con todo aprendido detrás, de decidir abrir, o que decía él, un barnet de carretera, ou me vou a Formentera a montar un chiringuito, ou monto unha caseta do pulpo, con todo aprendido. E decidirei no momento no que eu estou, decidirei que facer. E aquí entra un dos factores, un dos valores nos que nós estamos agora traballando, que é a parte a nosa vida personal. Eu vivo constantemente nunha ecuación que é unha ecuación vital no que hai diferentes elementos. Por un lado é o tempo, é a primeira, a parte máis valiosa para min, depois está o diñeiro, obviamente traballamos por pasta, tempo, diñeiro, paixón, soño. Claro, se traballas moito, ganas máis, pero, hostia, para que vas a ganar máis se non tes para gastalo, non? Entón, hai que intentar igualar esta ecuación constante vital que é super difícil para nós. Isto é un pouco, creo, o objetivo de, por lo menos eu como empresario, como taberneiro, como cociñeiro, intento vivir nesta ecuación e intentar saber que tira máis, buscar este equilibrio, sobre todo, é unha das cousas máis difíciles. E, bueno, un dos saltos tamén, dunha forma casual, que nos chega, sempre van chegando cousas, porque ao final unha das grandes ventaxas que temos é que traballamos para a xente, e isto permítenos coñecer xente. Hai xente que non vale, pero afortunadamente hai moita xente que sí que te aporta. E hai xente que de repente, sin sabelo, un cliente que ven todos os días, ofréceche un local en Madrid. Un local con oportunidade. Un local con licencia, reformado, a 0 euros de traspaso, e dices tú, home, pois irei, non vou deixar pasar esta oportunidade. E aí estamos, en Madrid, en Chueca, en el centro, unha marisquería moderna, chamámoslle, mariscos apuñados, 4 crudos, un comedor pequeno, un equipo da casa, xente que pasou sempre por Santiago, que está ali levando o chiringo. Tamén é un proxecto moi novo, de 2016, levamos un ano e pico, vamos a facer 2, no que eu iba por un mes a implantar todos os procesos, eu botei ali un ano e medio. Entón, costou moito máis do que pensábamos implantar todos estes conceptos. Bueno, pechamos Barra de Santiago, e en 2017 o que nos dábamos conta é que tiñamos un follón cas marcas e fixemos o que lle chaman un rebranding, que é poñer nomes e ordenar un pouquiño todo, que é cando nace un pouco o grupo. Bueno, a nosa cociña é que defendemos, así un pouco para tomar conclusións, somos mercado, insisto nesa palabra identidade. A min, eu cando vou á casa dun compañeiro, xa me dá igual se como mellor ou peor, pero eu quero comer na súa casa e entender o que fai. A mí xa despois se me pode gustar ou non me pode gustar. Pero eu se vou a un tipo que o local non me di nada, como te presentan os uniformes, ou como te falan, ou como te miran, ou a música que sona non me di nada, que as cousas que van chegando ao plato non me di nada, e dame igual que poda estar en Madrid, en China ou Nova York. Ten que haber unha palabra que é identidade, e tes que defender a tua identidade do minuto 1. Para mí isto é fundamental. Nós, bueno, temos unha serie de premisas que foron, que estades vendo aquí, importante, unha das grandes importancias é do equipo, se hai técnica nos platos non debe verse, é dicir, a técnica ten que mellorar o plato, senón tiraremos do tradicional. Se vou cocer un centolo en agua e vai estar peor que se o cozo nun forno a vapor, utilizaremos o forno a vapor, senón tirarei polo tradicional. E así en todo. Igual, se eu quero aplicar unha técnica a unha navalla, para nós, por exemplo, a plancha, o ferro, é un elemento agresivo para os peixes, entón utilizar fornos, vapor, ou simplemente marcalos con papel, moi pouquiño, terminalos no forno. Son pequenas cousas que nos fomos facendo nesa filosofía culinaria, que é tan sencillo como eso, falar de produto, hoxe en día, que non entendemos unha cociña se non hai produto. Entón, a xente que dice, yo hago cocina de produto.
hostia, algo terás que facer, porque senón, que vas facer se non hai produto, non? O que si nos fomos dando conta que ao longo deste tempo, si hai unha serie de xente que traballa contigo, que de repente son esos produtores que xa teñen nomes e apelidos, non? Cos que vas crecendo profesionalmente con eles. Xente que te vai aportando e que te vai dicindo e te vai dando produtos para que tú contes con eles e probes, non? Isto é unha parte das, penso, das máis fermosas dentro do noso oficio, non? Un trato tú a tú, nos en Abastos esa informalidade, ese rollo gamberro, somos así unos malotes, sempre forma parte da nosa filosofía, non? Bueno, unha frase tamén moi feita que é a importancia das pequenas cousas, hai que cuidar todos os detalles dende o inicio ata o final, non? Unha nube de tags, se llama isto, vale? Conceptos que nos fixemos moito noso, que son comer cas mans, peixes nus, falamos de kilometraxe, non falamos de kilómetro cero. O kilómetro cero, esa tendencia culinaria da última década, non? De traballar solo ao redor dun punto. Nos facíamos no Los Meleiro un kilometraxe que era poñer na carta a cantos kilómetros estaba cada produto, non? Bueno, unha cousa así un poquinho máis divertidas e máis. A moluscada, o trato dos moluscos, que é unha das identidades nosas tamén. Tratar o marisco como sollas, presentar unha ostra, pois un formato casi joyería de lujo, non? Ese hielo con esas algas, unha cosa moi vistosa, non? E bueno, isto é a nosa historia. Tivemos que aprender a emprender, que é unha das grandes as cousas máis duras. É certo que te tes convertir en empresario sin sabelo. Eu prefiro tirar unha caña ou facer unhas navallas que facer esas tablas de Excel, pero ao final é algo que te queda, que tes que facer, non? Nos, cando nese ano 2009 íbamos aos bancos, nos tivemos que petar, como nas películas americanas, hasta 14 bancos para que nos concederan e digo 14, é unha realidad, 14 bancos para que nos concederan un préstamo personal a un 7 e pico, un préstamo personal, ni siquiera a empresa, que cando nos chegábamos aos bancos nos dicían tendes que traer un plan de empresa, nós non sabíamos o que era un plan de empresa. Cando o primeiro ano chamábate un tipo de prensa e te decía necesito unha nota de prensa, un dossier, unha foto en alta e unha foto de detalle. E tú non sabías nin o que era, nin a nota en alta, nin a prensa, Entón, tes que aprender, de repente, en comunicación. Cando empezas a levar as redes e piensas que eres un crack, te dice un colega, no, yo te borré del Facebook, eres un pesado. O outro che di, es que non podes poner lo mismo en Twitter que en Facebook, Cando eu había encontrado un programa que era buenísimo, que unía todo, Instagram, Facebook e Twitter, e a mí eso me parecía increíble. Contábalo nun e parecía a nosotros. No puedes. Por que non puedes? Hai que comunicar de forma diferente. 60 caracteres. E dices tú, bueno, pues tens que facer informático, xestor, tens que ir aos bancos, tens que ter un abogado en plantilla, fundamental. De iso